Semente Primario presenta O apalpador e a nena sen medo, escrito por Celtia Figueira e ilustrado por Sonia García. Aló nas montañas existe un máxico lugar chamado O Courel, onde vive un home grandón de mesta barba rubia ao que alcuman o apalpador. Na noite de Nadal, o apalpador percorre Galiza inteira, repartindo xoguetes, castañas e moitos outros presentes ao tempo que apalpa as barriguiñas, desexando un ano de felicidade e fartura para todas. Lonxe das montañas, na cidade, vivía unha nena valente de gran corazón. Chamábanlle A nena sen medo. e soñaba moi ben, mais non falaba galego. Este ano, escribírale unha carta ao señor apalpador, pero aquela mañá, ao mirar na mesiña de noite, decatouse de algo terrible. Oh no, la carta. Se me olvidó llevar el buzón. ¿Qué voy a hacer ahora? ¿Qué hago? Aunque la envío no llegará a tiempo. Es muy tarde y me quedaré sin... No lo quiero ni pensar. No. Quedaban poucos días para Nadal e o correo Courel é lento. O apalpador vive no medio do Devesa e nin sequera o carteiro coñece o lugar do seu fogar, mas por iso lle encarga aos animais entregar as cartas que chegan. Desesperada, a nena sen medo botou a chorar, cando un ruido se escoita na xanela. Ao asomarse, ve o seu pequeno amigo Chío. Chío, ¿qué haces aquí? Pío. O paxariño entra voando e comeza a dar voltas polo cuarto como querendo xogar. No tengo ganas de jugar, Chío. Pío. Chío, ya te dije que no me apetece jugar. Pío. Ah, claro, tú podrías llevarla en tu pico. Pío. ¿Sabes dónde vive el apalpador? Pío. Necesito que se la entregues cuanto antes. Chío suxeita a carta con forza e sai pola xanela a toda velocidade. ¡Al Courel! Ese mesmo día, naquel lugar chamado O Courel, 3 crianzas xogaban a apañar. Xavi, Lea e o seu irmán Antón. Pararon ao xogo ao ver a Chío coa carta no peteiro. Mira, un paxariño, e que leva no bico? Antón ten 3 anos e entusiasmanlle os paxariños. Pío. Agarda! Lea segue a Antón. Antón a Chío e Chío busca un apalpador para darlle a carta da nena sen medo. Ao chegar, as crianzas viron como Chío petaba na porta dunha casiña coa cheminea fumegante. Tiñan a luz acesa e un lote de leña a medio picar na entrada. Un anaco despois, tras varios intentos, saíulle a abrirlle os mesmísimo apalpador. O apalpador colleu a carta que levaba o paxariño no peteiro e leu. Querido apalpador, este año fue complicado. Pasaron muchas cosas buenas y algunas que no tanto. Fíjate, ahora mismo estoy un poco triste porque perdí mi caballito de trapo y le tenía mucho aprecio. Es que soy un poco despistada, pero no te escribo por eso. Lo que necesito de verdad son palabras. Porque me faltan, ¿sabes? No te vayas a pensar que no sé hablar, que sí que sé. Lo que pasa es que quiero hablar como dicen que haces tú, ya sabes, en gallego. Y eso sí que no sé. Bueno, un poco sí, pero no tanto. Así que, si me traes palabras que yo puedo decir sin que me dé mucha vergüenza, pues podré hablar. Muchas gracias. Y sí que he comido bastante este año, pero ya lo vas a ver cuando me apalpes la barriguilla. Claro, y me gustan mucho las castañas, por si tienes también algunas para mí. Y nada más, un beso muy grande, tan grande como dice que eres tú. Y no te olvides de las palabras, por favor, nena. Lea e Antón asustaronse ao verse ir ao apalpador mentre se asexaban pola xanela. O apalpador seguía a matinar na carta da nena sen medo e xusto nese intre ocorreuselle unha idea. Agardade, véanos. Sí, podes me axudar en algo. Axudarche? Acabo de recibir unha carta. A que che trouxe o paxaro? Esa mesma, pedime palabras. Palabras? Sí, palabras en galego. Ah, deses los temos de sobra, que sí? Sí, claro. Ainda non sabe falar moi ben. Eu xa sei, son grande. Cantos anos tes? 10. 10 anos xa, as túas palabras tamén valen, por suposto. Así que o apalpador, ademais dunha cesta de castañas, entregoulles tamén un dos seus sacos máxicos para que enchesen de palabras coa axuda das demais crianzas da montaña. Palabras que servirían de agasallo de naval para a nena sen medo e para todas as persoas que as precisasen. Lea e Antón colleron aquel saco cun chisco de receo, pero moita curiosidade. Estaba baleiro, non tiñan nin idea de como facer para meter palabras no seu interior. O apalpador acompañounos a casa e de camiño foilles explicando a súa idea.
Se as crianzas da montaña se xuntaban para escribir todas as palabras que coñecían, podían encher o saco para el despois poder cumprir co seu cometido. Esa noite, a Lea e Antón gustoulles quedar a dormir. Mas, finalmente, Pedro Xosco saiu coa súa e caeron nun profundo sono. E soñaron, claro que soñaron, coa palpador, coas castañas, coa carta. E pola mañá, cando acordaron, pensaron que todo fora un soño, que o acontecido o día anterior nunca tivera pasado. Mas, cando miraron ao pé da cama, viron o saco do apalpador e comprenderon que lles quedaba un longo día por diante con moita tarefa. Tiñan que procurar meter nese saco todas as palabras posibles. Serían capaces? Entroulles a dúbida, e o medo. Entón lembráronse da nene sen medo e decidiron que o lograrían, por ela e por tantas crianzas que precisaban desas palabras. Despois de almorzar, saíron na busca de palabras. O primeiro amigo que atoparon foi Xavi. E que facedes con ese saco? E querestes atrapar un paxaro? Non, perseguímolo todo o tempo. E non o vas creer. Levounos ata casa do apalpador. Meu irmán subiu un carro de leña para mirar pola xanela pequena. Así que o apalpador saiu e despois salounos unha carta e deunos un saco. E agora... Ei, para, Carlos, que diz o apalpador? Oh, todo o mundo sabe que ninguén foi nunca quen de atopar a súa casa. Ata hai que mirar a súa existencia. E agora ti dime que chegaches ata ali, seguindo un paxaro. Non me amoles. Que sí, que é certo. E despois deunos un saco. Agora temos que enchelo de palabras para a nena que nos pediu. E claro... Ja, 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 ja. Que graciosa, e agora esperas que te crea, non? Estaba claro que non ia ser doado convencelo de tal cousa, a non ser que lle mostrase. Vale, levaremosle con él. A casa do apalpador. Ja, ja, ja. Xavi, incrédulo, seguiu a Lea e Antón. As tres crianzas penetraron na fraga coa idea de atopar de novo a casa do apalpador. Mais, a axuda do paxaro, as xiñas se desorientaron. Os árboles comezaban a parecerlle monstros. Escoitaban ruidos que nunca antes oíran e entroulles o medo. Estaban perdidos. Os lobos cheiran o temor. Os lobos achéganse ás crianzas. Son 2. Non, son 3. 4. 4 lobos. Xavi, Lea e Antón botan a correr. Están rodeados. Non teñen por onde escapar. Os lobos aproxímanse cada vez máis. A nena e os nenos fican aterrados, paralizados, xa están moi preto, e cando semellaba que nada podía salvaros, os lobos sentan e observan os 4, alrededor das crianzas. Unha parece ser unha loba, e os 2 son, claramente, lobiños. O cuarto sí que é un gran lobo branco. Escoitaran falar del, pero díñano case como unha lenda. E non se de todo augurio, a loba, lobiños e tamén o lobo levantan, xíranse e agardan a que as crianzas se sumen á rengleira. Acompáñanos ata a casa do apalpador e despois, sen máis, vanse. É increíble, increíble. Xa cho dixera, se me creeses ao principio non teríamos pasado tanto medo. Medo ningún. Non te fagas o barullo, que ben que tremías. A ver, 4 lobos non son calquera cousa, ben? E que era o que dicías que tiñamos que facer co saco? O saco, perdino! Alá, empezamos de... Ai non, agora que facemos? Que lle vou dicir ao apalpador? As palabras, ai. De súpeto, o apalpador asoma entre as árboles. Non estarás a buscar isto? Sinto tanto, apareceron os lobos, entón... Non te preocupes, xa está arranxado, mais mellor será que non penetréis na dehesa sen estar seguros de como volver. Vou convosco. E que pasou co saco? Pois o que tiña que pasar. Xuntáronse todas as crianzas da montaña para meter dentro cantas palabras sabían. E unha vez rematado, entregáronlo ao apalpador para que as puidese repartir a noite de Nadal. Porque, como xa sabemos, o apalpador trae do courel castañas, presentes e aquilo que non temos. E a noite deixou en todas e cada unha das casas da Galiza brinquedos, castañas, aventuras, alegría e palabras. Non sen antes apalpar as barriguiñas e bisbarlles as crianzas no oído. Así, esteas todo... A nena sen medo, aquela noite soñou con maxia e xustiza. E cando acordou... Antes, a palpador trouxe un cabalo de trapo, igualiño que perdí, e castañas, e tamén as palabras, sí, ben, mamá, papá, mirade como falo. Pero esta historia non remata aquí, porque ese cabaliño amasario do apalpador era un cabalo máxico, que podía darle á nena todo aquilo que precisaba. Cando estaba triste, alegría. Se tiña medo, valentía. Se sentía debilidade, forza.
E se estaba enfermiña, axudaba a andar. E mesmo comezou a poder falar cos animais. Non se estaba cando un ruido se escoitou fora. Que pasa por aí? Que iso parece? Pío, pío. Xío, grazas por levarlle a carta palpador, meu amigo. Queres vir comigo? Podo entender? Xa sei, é por o cabaliño. Que ben, onde queres ir? Sorpresa. Vos contar unha historia e dunha nena sen medo que soñaba moi ben, mas non falaba galego. Escribille unha carta ao señor apalpador pedíndolle as palabras da Galiza, por favor. Porque apalpador traiche do Courel castañas presentes e aquilo que non tes. Se estás triste, alegría traiche o que a ti te falta. Valentía, se tes medo, se tes frío, unha manta. A nena amaba a terra, mas cando buscaba dentro non encontraba as palabras e non falaba galego. Foi falando co apalpador coas crianzas da montaña e encheu de liberdade un gran saco de palabras. As palabras das crianzas que falan sempre galego viaxan ao corazón de quen quere aprendelo. A nena aquela noite soñou con mel e xustiza e cando acordou falaba aí a lingua da Galiza. Xa o dicía Castelao e dicía a miña avoa que se non somos galegas é grazas ao noso idioma. Viva a lingua da Galiza, o idioma do noso povo, enche o noso corazón e fainos voar en soños. Que se de semente